Aquí estamos, xa quedan moi pouquiñas horas para o domingo, para facer uso do voto. Por favor, xa sabedes, votade. Queremos entrar no Concello de Trasmiras, queremos estar aí. Traballamos moitísimo, as dúas e nos demais compañeros e compañeiras. Por iso que é fundamental que nos apoyedes. Dende aquí quero agradecerlle a todo o mundo o apoio que nos prestou, tanto acompañándonos e axudándonos, como animando a xente a apoiar a candidatura do BNG de Trasmiras. Quero facer un último chamamento antes da xornada de reflexión para que o día 26 de maio todos os veciños e veciñas do Concello de Trasmiras, de cada unha da aldea que nos forma, vai a votar, pero vai a votar ao BNG, porque estamos preparados, preparadísimos e temos moitísimas ganas, forza e ilusión, calquera dos nosos compañeiros de candidatura para traballar por todos vós. Por iso mesmo, penso que chegou o momento do cambio e nós non podemos facer máis se vós non nos apoiades. Así que, agora Trasmiras, agora BNG e forza, compañeiros! Forza! Forza!